universo en busca de algún verso. Nos libros a imaginación atópase a cachón. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a única fonte de enerxía é a imaginación. Unha crise enerxética asola o planeta. O Consello de Sabios Fantásticos decidiu enviar a 4 intrépidos cosmonautas para buscar a imaginación pola galaxia. Sí, buscarémosla. Oxe, o comandante, pegáronselle as abas. Non hai dereito, se queda dormindo rifádesme todos, Levantouse moi cedo para ir facer unha inspección desta cidade onde aterramos. Descubrín que hai un circo na cidade. Apetecemos ir ver unha función. Ben, o circo. Fiuncho, ti sabes o que é circo? Eu non. Non o sei, pero seguro que é máis divertido que estar aquí traballando. No circo hai payasos, trapecistas, domadores de feras. E esas cousas son divertidas. Sí que o show. Imos ao circo. Vou como un lóstrego. Fiuncho, non fagas o tolo e conduce con sentidiño. Entón isto é o circo. Eu quero ver os payasos. Merniño díxome que son moi divertidos. Fiuncho, aterraches no medio e medio da pista. Era o sitio máis despexado para aterrar, Pero por que ri de nos toda esa xente? Por culpa de Fiuncho. Agora pensan que somos nosos payasos. E onde están os payasos? Eu quero Non velos. sexas paspán, a xente pensa que somos novos. E iso é bo ou malo? Nós non sabemos facer de payasos, vanse enfadar con nos. Percorremos o universo en busca de algún verso. Que faz, comandante? Trato de facer algo divertido como os payasos. Pois parece que lle gusta a xente. Cando a imaginación se perdeu, a alegría desapareceu. Nos libros a imaginación atópase a cachón. Pois eu non penso cantar, eu quero ver os payasos. Ei, mirade, un neno da primeira fila ten un libro. Vou ali ver se mo presta. Fiuncho canta, ou non quererán prestarnos o libro. É que non lembro a letra da canción. É un rapaz moi amable, prestoume o libro. Vai empezar o número do domador de feras. E xa están entrando os leóns. Ai, e os tigres. Recoiro co pó de estrelas. Nunca vin uns dentes tan perto do meu cuiño. Título: A gardería de Dona Vixelmina. Ilustracións e texto: Jacobo Fernández Serrano. Editorial: Xerais. Lucas León Cabalo, fillo dun domador de feras e dunha trapecista, vivía no circo indo sempre de aquí para lá, ata que un día seu pai chamouno e díxolle: Meu filliño, o circo pecha. Xa non domarás feras como comigo facías, nin voarás con túa nai por nubes de trapecista. Imos procurar traballo, viviremos nesta vila, e ti, meu león cabalo, terás que ir á gardería. E esa mesma tarde, Lucas León Cabalo comezou a asistir á gardería de Dona Vixelmina. Cando chegou ali, o primeiro que viu foi unha nube espesa como de fume de puros habanos, e despois conseguiu ver aos nenos que andaban polas esquinas e un montón de virus e de bechos que andaban enriba deles contaxiándolle un montón de enfermedades.
A Lucas isto non lle gustou nada e non lle pareceu nada xusto, así que decidiu enfrentarse con aquelas feras. Colleu a súa vara e un látigo e cos saltos que lle enseñara a súa nai a trapecista, estuvo pelexando con eles polo menos media hora, ata que finalmente conseguiu pechalos nunha xaula que tiña. Nese momento, todos os nenos puxéronse a celebrar a victoria de Lucas, pero xusto cando estaban a metade de aplauso, fíxose o silenzo, porque apareceu Dona Vixelmina. A Dona Vixelmina non lle fixo ningún chiste á actuación de Lucas e mandoulle que ceibase todo aquel bicherío de inmediato. E díxolle: estar preto destas feras non é froito da desidia, é moito mellor para eles. Non ves que así se inmunizan e despois non collen nada no que lles queda de vida? E en canto soltou todos aqueles bichos, correron a darlle bicos e abrazos a Dona Vixelmina. Entón, Lucas tivo unha idea. Colleu a un seu amigo e foron camiñando ata o circo. E en chegando ali, colleron a todos os animais, puxéronos facendo unha ringleira e botaron a andar camiño da gardería. No camiño, o amigo preguntoulle a Lucas: e non será exagerado para Dona Vixelmina levar todos os animais do circo ata a gardería? Ao que Lucas contestou nun ton moi irónico: que a visiten estas feras non é froito da desidia, é moito mellor para ela. Non ves que así se inmuniza e despois non colle nada no que lle queda de vida? E foi así que a partir daquel día houbo unha nova e diferente gardería na vila de Lucas Leoncabalo. Merliño non é un canciño, tampouco é un gatiño. Tan só é o grande Merliño, cun corno moi chusquiño. Os nenos co corno quero protexer e contos quero lles traer. Pola galaxia buscamos planetas cheos de fantasía e de moitas letras. Merliño non é un canciño, tampouco é un gatiño. Tan só é o grande Merliño, cun corno moi chusquiño. Co meu corno crear fantasía dame moita alegría. Gústame soñar e imaginar entre os debuxos dun conto voar. Merliño non é un canciño, tampouco é un gatiño. Tan só é o grande Merliño, cun corno moi chusquiño. Merliño, Merliño.